As obras para a reforma e posta en marcha da depuradora de augas do polígono de Chantada están a piques de rematar. Tal e como anunciará uns días o mandatario chantadino Manuel Varela, estes traballos permitirán por fin poñer en servizo unha infraestructura moi necesaria para a mellora dos servizos do parque empresarial. A empresa Fevisa foi adxudicataria dunhas tarefas que teñen un orzamento de arredor de 100.000 euros e que están encamiñadas a reformar a edar xa existente, pero que nunca se puxera en marcha. O alcalde falaba aí uns días deste proxecto. Nunca funcionou e desde aquel intre, desde por fai perto de 30 anos, bueno, pues estaba nunha situación desastrosa, non? Que ocurre que fai anos, bueno, non había a industria que hai hoxe no polígono e agora vémonos na tesitura de que el IE polo menos fader unha predepuración de todo o que se verte no polígono para que chegue esta depuradora e non se termine sobrecargando. Tamén se está nunha fase con un investimento a través da Consellería de Industria e tamén con fondos propios do Concello. As obras que comezaron hai 15 días están financiadas pola Xunta nun 80% e cun achegado concello que complementa o orzamento. Fontes da empresa sinalaron que os traballos poderían rematar nesta semana, co que neste mes estaría en condicións de funcionar a pequena estación depuradora de augas residuais. O que se están facendo é xa as definitivas postas en marcha con melloras, evidentemente, con bastantes melloras. En que consistiron os traballos que estades levando a cabo estes días? Pois basicamente, excepto de obra civil, meter os equipos todos novos, é dicir, meter as parrillas de difusores no reactivo para oxigenar a agua, que é do que se trata para que, digamos, os microorganismos non morran, e despois, bueno, pues, recirculación de fangos, exceso de fangos, decantadores pesador de fangos, soplantes novas, cuadra eléctrica, realmente vai todos os equipos, van todos novos. E esta depuradora da servizo, pois, a todo o polígono industrial. Efectivamente. Aquí depúranse as augas e despois... Despois vértense ao regato polo seu conduto habitual. Tratase dun sistema de depuración convencional por aireación cun funcionamento similar ao da depuradora que dá servizo ao casco urbano.